Representacións como esta adaptación de WK de Wasich, interpretada por dous alumnos internacionais do Campus Terra, poderase ver na 24ª edición do Festival de Teatro Universitario. Sobre o maltratamiento que recibe ese hombre desde a sociedade, desde os hombres máis potentes da sociedade, e sobre as injusticias, como se pode dizer, que hai na sociedade, se pode dizer, e é unha obra moi, moi particular. É unha cuestión social da medicina, do feminicídio tamén, que estamos todos juntos neste espacio onde nosotros vamos nos afectando, e lo que esta afectación nos dá de acción para hacer outras cousas máis. Do 14 ao 21 de marzo, o Auditorio Gustavo Freire acollerá representacións das compañías de teatro da Universidade de Santiago, do Campus Terra e da Universidade de Ourense. Comeza a compañía de teatro da USC en Lugo, coa obra WK, que se representará os días 14 e 19, e o día 20 vennos a nosa, digamos, compañía irmá, a de Santiago, que representará Pasar por Nida. O día 21 será a quenda do grupo Ourensán, coa representación As ondas das pedras no río. E o día 19, o vestíbulo do auditorio acollerá tres microproxectos. Tamén haberá un encontro e un taller de creación coa directora teatral Carlota Ferrer. Requiren inscripcións, tamén, estas inscripcións poderánse realizar na Oficina de Cultura do campus. Unha actividade coa que a Universidade de Santiago de Compostela, a Deputación de Lugo e o Concello queren promover actividades culturais na cidade. Dende a Diputación, encantados de estar, seguir colaborando un ano máis co proxecto, como dicía ao principio, entre as tres institucións. Non debe de ser de outra maneira. Moitas veces o máis sinxelo é poñer os orzamentos, o máis complicado é a organización e é ter xente precisamente que den todo de sí para que isto se leve adiante. Para Lugo, por eso, é moi importante colaborar tanto coa Diputación como como universidade en ampliar esa oferta formativa e ampliar ese atractivo que poida ter o campus para que veña aquí canta máis xente mellor, porque iso vai a ser unha movilización da cidade. Non vos teño medo! Unha actividade que xa está consolidada na axenda cultural de Lugo.